Por que decidistes vir aquí? En decembro deixei unha relación de 4 anos e, pois, por probar. Estivemos como ata decembro de primeiro de carreira porque el, pois, foise a estudar a Ponferrada, eu estaba en Pontevedra e xa non había, pois, as mesmas que antes. Sí, pois eu tamén. Eu tiña unha relación, a primeira de todas, máis larga, foi de 4 anos e medio. Mozas tuven bastantes, pero de sentimientos, 2. Tiven outra, pero nada, xa foron 9 meses. Bueno, tamén tempo. Ti as relacións pasadas, que? Eu teño 18 anos e a miña última relación durou 4 anos, así que só tive unha relación dende terceiro da ESO ata agora, primeiro de carreira. Xa é moito tempo. Moitísimo tempo. Que durara esa relación significa que, bueno, que fixo as cousas bastante ben e que os dous estuveron bastante ben. Enséñame a olvidar tu cuerpo, tu caricia y los besitos de tu boca. A primeira relación túa que durou 4 anos e medio, canto tardaches en despois ter outra? Un ano tranquilamente e non quería volver a ter outra porque pasei no bastante mal. Si, tardaste moito en superar. Tardei moito, tiven que empezar a ir ao gimnasio e todo para... Ir ao gimnasio axudou. Para min, eu penso que foi o mellor que puden facer porque sí que me axudou de verdad. Porque o de ir a un médico e tomar medicacións e esas historias, no momento que cortas a medicación vas a estar mal igual. E penso que entretendo a cabeza e facendo deporte e todo é un mellor antidepresivo que pode haber. E a rapazera de C tamén? Sí. Entón, a seguiches vendo? Claro, vía, pero claro. Doíame vela porque claro, non fui así que me deixara, estuvera sola e tal. Claro, non está... Claro, é que xa foi o tema de adiante xa. Que hubo cuernos? Sí, marchou con outro chaval. Pois entereime porque basicamente despois mo acabou dicindo, pero escutar algún rumor en plan como estaban onte pola calle e tal, non eras ti, tal. Claro, en plan como xente que... porque ao final é un pueblo e todo se sabe.